A Xunta destinará 3 millones de euros a un total de 7 obradoiros de empleo que durante los meses de junio y julio pretenden formar a 170 desempleados en la provincia de Ourense, con un objetivo: insertarlos en el mercado laboral. Eu espero que preto dun 70% dos participantes cheguen á meta final deste programa, que é a inserción real no mercado laboral, xa que, tendo en conta o resultado da ocupación laboral que recolle o Servicio Público de Emprego Estatal para estas accións, un 70% logra a inserción no caso dos obradoiros de emprego. Estas unidades de promoción tienen una dimensión triple. Por unha banda, buscan mellorar a empregabilidade dos traballadores ao ofrecerlles unha formación para o emprego teórico-práctica de calidade, da man dos expertos que as imparten. Por outro lado, acada a realización de actuacións de melloras das dotacións públicas no ámbito local que repercuten na mellora da calidade de vida dos servicios para toda a sociedade. E, por último, estes programas permiten tamén a colaboración institucional entre a Xunta, as entidades locais e as distintas asociacións que promoven estas iniciativas.